entón a presentación de dous homes moi de campo. O primeiro é, iba a decir Miguel Bacalora, pero non, porque é o nome porque o coñecemos todos aí moitísimos anos, o Miguel Fernández Martínez, pero vamos, Miguel Bacalora para, en fin, para o personal que o coñece, que leva moitos anos traballando pois en varios aspectos. Un deles, seguramente o menos coñecido, pois é o das libeliñas, que é unha preciosa guía dos libélulos de Galicia que anda por aí, e que aí non se non, pero bueno, todo será. Aparte deso, pois traballa profesionalmente en erradicación de plagas de vegetais. Entre elas, pedimosle que pudiera ben falarnos hoxe do carrizo das pampas, da erva das pampas, ou do tellados, ou dos plumeiros, como é coñecido por aquí. Ben, entón, de eso se trata a charla de hoxe, aquí o tenes. Moi ben. Bueno, ante todo, moitísimas gracias ao Instituto e a Xosé Ramón por convidarme a falar de vos en esta audiencia. A verdade é que para mí fai especial ilusión, supoño que isto ven ser moi equivalente que para un ingreso inviten o National Geographic ou algo así, o sea que había tempo que estaba desexando que me invitaran para algo, así que cando recibí unha oferta de Xosé Ramón, pois inmediatamente dixen que sí. Fluxen algo bastante sinxelo para expor tamén de forma breve. Entendo que despois teremos tempo se cabe ou se pensades que paga a pena de concretar algún tema. Fundamentalmente porque atrás viña en César con un tema especialmente interesante, supoño que para todos, e bueno, tampouco quero que chegue descansos a esa charla. Teño aquí un pequeno índice do que tiña pensado falar. Un pouco gustaríame, ali con certo tempo, a presentar a planta no seu medio. Pasoume xa no seu día co eucalipto. Recordo que cando era pequeno vi o primeiro eucalipto, con consciente que o eucalipto vai ser unha árbore fermosa. Despois, co tempo, aprendín a odiala, e agora xa, entrando nesta idade xa de madurez, pois xa non sei se me gusta ou non me gusta. E co carrizo pasa algo parecido. Entón, bueno, para justificar un pouco ese sentimento que provoca moitas veces esa fermosura que se entrelo quando realmente é fermoso que no seu medio. Sendo invitado por un instituto de estudos miñoranos, pois pareceume preciso facer algún pequeno estudo. Entón, bueno, desde que souben que iba a vir, pois fixe un pequeno avance, que depois vos presento algo moi sinxeliño, pero que, sendo sinxelo como foi, para decatarme ou para facer unha idea de como estaba a erva da Pampa no Valmiñor, no seu conxunto, coñecía a planta perfectamente no que era de natura, pero non tiña unha visión global. Nunca fixe un pequeno estudo que despois vos presento, que non pretendía outra cousa que, bueno, para min facerme esa composición do lugar. E por último, bueno, unhas medidas de control, basicamente conto o que se está facendo e parece interesante principalmente o que están facendo vascos, cántabros, que por outra parte foron os sitios da península onde primeiro se detectou a especie. Entón, bueno, sen máis, como vos decía, empezo a presentar un pouco a especie, a erva da Pampa, o carrizo da Pampa, despois discutiremos isto de erva ou carrizo, que pareceme que pode ter algún interese tamén. É unha planta grande, forte, temos aquí que chega hasta 4 metros de altura, o que son esa espiga, esa inflorescencia, non? As follas, non? Pois acadan os 2 tercios, prácticamente, máis de 2 metros de longo.
Unha característica dela é que despois ten moitas implicacións de como se comporta no medio e que incluso dá orixe ao nome xenérico, o xénero, é o de que as follas teñen un borde provisto de uns dentes, son auténticos dentes, ou que en principio están a planta tenos como unha defensa para o gando, especialmente a partir de que a planta ten unha certa idade, a partir do ano, así, os dentes xa impiden prácticamente que o gando faga un uso importante dela e que despois para nós, cando nos enfrentamos a ela, pois supón que é unha ameaza. Traballar con esta planta, primeiro que temos que facer con medidas de protección, pois desfacernos das follas, porque senón é moi fácil acabar cortándonos ou incluso ferirnos de forma importante. Traio aquí estas fotos das inflorescencias que normalmente, cando se atopa xa como invasora, pois tenden a ser blancas, non? Sen embargo, hai variedades realmente fermosas con esos tonos purpúreos, medio vermellizos, que, por desgracia, foron os que fixeron que fora unha planta valorada de un inicio como ornamental. E esa foi o nai do problema, non? A beleza que ten esta planta fixo que fora introducida en Europa e na América do Norte para ese uso ornamental en xardinería. Penso que paga a pena pararnos un pouquiño no tema das inflorescencias e de como funciona. Esta planta ten dous tipos de individuos que teñen flores masculinas e femininas e outros, sin embargo, que só producen plantas femininas. Funcionan de forma distinta as sementes dunhas plantas e doutras e isto despois ten interese cando se intenta facer unha xestión do control, como invasora. Pareceme tamén especialmente importante salientar que as sementes é unha planta polinizada polo vento, non precisa de insectos para que as flores produzan semente e despois tamén o que é a dispersión desas sementes tamén por medio do vento e iso tivo que ver coa rápida expansión ao título da charla Invasión a toda máquina. Intentaba fazer referencia a que moitas veces somos medios transformados por grandes infraestructuras viarias, pero incluso que despois tamén a existencia de vehículos nesas vías as que favorecen a dispersión das sementes. Teño aquí esta cifra de 300.000 sementes por planta, pero atopei na bibliografía que é posible que sea incluso cando as plantas xa teñen anos, cada planta pode producir casi máis dun millón de sementes por ano. O que despois tamén me parece que sacaría de referencia como para tener en conta nas fórmulas de control da especie, da dispersión. En principio, a área original da distribución non era especialmente ampla, como vedes este mapa mundi, e estaba limitada, a unha parte de Argentina, unha parte de Chile, unha parte de Uruguai e sur de Brasil. Nestes medios, basicamente, agora falaremos deles, hai medios nos que é predominante, condiciona a paisaxe, e en outras partes xa aparece como unha especie máis, por exemplo, nos bosques de ribeira ou en medios incluso de marisma. Iso despois, ese tipo de medios, son os que despois tamén vai a ocupar aquí cando se comporta como invasora. Cortaderia, Carrizo Huelva. O nome castelán, os nomes casteláns, que eu penso os que teñen maior difusión, eu creo que son por influencia do Pampas Gras, inglés, e dese xeito atopamos que aparece na biografía castelán como hierba pampera, por macho pampero, ainda que en Sudamérica, que falan fundamentalmente castelán, e que todavía tamén hai comunidades indígenas con outras linguas na área de distribución desta especie, chamanlle pajón,
e o medio onde predomina a paisaxe pajonal. Tamén, tal vez, ese nome fixera que se lle buscara alternativas, non? Con isto da erva. Para nós, eu penso que o de carrizo pegalle máis. Tedes aí nesa foto un fragmites, un carrizo autóctono, e penso que realmente que sí que se asemella, non? É unha especie autóctona nosa que se asemella bastante a esta especie, a cortadeira, e, por tanto, penso que para a nosa lingua chamarlle carrizo é bastante máis propio que erva, non? Erva, penso que tradicionalmente o empregamos para especies de menor porte. Pajonal ou páramo son, como vos decía, eses medios onde predominan e xa se presenta pois nestas estruturas almofilladas, non? Esta especie de estrutura borregada, non? Que moitas veces vemos nos nosos montes, nos nosos penales. Nestes medios sudamericanos, pois, bueno, incluso hai especies animais moi características, como poden ser, pois, bueno, o lobo do páramo, que máis ben para non sería como unha especie de raposo grande, incluso esa especie de cuello de orellas cortas, non? Que tamén é unha especie endémica destes medios. E o gato este felino que tamén por desgracia pois tamén está algo parecido o felino noso autóctono da península, que tamén está bastante fastidiado. A parte disso, como vos contaba antes xa, tamén aparece, xa non predominando, xa non sendo un alimento máis, pois nos cursos de auga, en medios dunares con algo de auga tamén, algo de humidade, e despois tamén incluso en medios, pois, bueno, máis ou menos salinos, semellante aos nosos marismos, non? Esa é a situación da especie na súa área de distribución original. Naturalidade, vedes que foi quen de espallarse en latitudes equiparables á súa distribución. Tal vez no hemisferio norte a presencia de Inglaterra, as illas inglesas, distorsiona un pouco cara norte esa distribución, pero, bueno, vedes que foi quen de atopar de colonizar gran parte dese abano de latitudes e sigue en expansión, por exemplo, no ámbito mediterráneo e incluso no ámbito peninsular, que hasta certa forma agora veremos como está no cabo. Sábese, máis ou menos, que foi traída por un agricultor escocés nese período, non sei, de 1775 a 1862, sábese que foi cando este home tivo a actividade de traer plantas. O que pasa que pouco despois, dada esa eu creo que innegable beleza que ten a planta, foi xa comercializada e foi cultivada como ornamental, o sea, foi cultivada en viveiro para ser vendida, tanto en Norteamérica como en Europa. Iso fixo que pouco despois de chegar a Península Ibérica a España como ornamental, xa no 1953, Emilio Viña López, un dos botánicos españoles de maior mérito naqueles anos difíciles, foi director do Xardín Botánico, se non me equivoco, pois fora que mo detectara por primeira vez como invasor en Santander, nunha zona de escombrera. Dende entón, dende eses anos 50-60, empezou a estenderse País Vasco, Cantabria, Asturias. Eu creo que coincidindo máis ou menos coa apertura da autoría da autopista Coruña-Vigo, despois a derivación que tivemos aquí cara ao Miñor, pois foi neses anos, en principio tamén porque foi empregada como na mediana, cando xa tivo o gran ataque a Galicia, non? De feito, agora aparece amplamente, está presente claramente nesa ampla franxa norte-sur, non? Vemos que está nun proceso todavía de expansión.
Fora desta rexión eurosiberiana máis húmida da Península Ibérica, cara a Levante, o seu avance é moito máis lento. Moito máis lento, está limitado en principio a zonas húmidas, ¿no? Así como a nosa terra, pues, pode aparecer xa prácticamente en calquera medio, quero decir, desde zonas rurais, do entorno das aldeas, matogueira, planaltos nosos, turbeiras, marismas, dunas. No avance polo Levante, na zona máis mediterránea peninsular, é máis lento e precisa sempre de chans húmidos, non? O que fai que, bueno, que esa expansión por esa parte da península sexa un poquinho máis lenta. Con todo isto, pues, bueno, víamos que a planta tiña unha distribución original sudamericana, restringida, e que na actualidade está nesas sabanas de latitudes ampliamente espallada no mundo inteiro. Isto é o típico dunha especie invasora. Unha especie invasora é aquela que unha vez traslocada, incluso mellor por la acción do home directa, é quen de espallarse, de coller protagonismo, independentemente de que o home a plante, non? Ten unha capacidade propia para ampliar a súa distribución. Iso é o que se considera unha especie invasora. E este tema das especies invasoras está considerado xa a día de hoxe como a segunda causa, o segundo problema ambiental máis grave no referente á conservación dos ecosistemas naturais, conservación da biodiversidade. Nesa condición, hoxe estamos falando de da Pampa, pero nesa condición de especie invasora, están registrados, están considerados como tales, máis xa de 160 especies. E o curioso, tal vez, sexa que a maior parte delas son americanas ou sudamericanas. Tamén parece moi interesante ou curioso que a maior parte desas especies que agora se comportan como invasoras, en principio foron traídas a Europa, a Península Galicia, como ornamental, por un valor ornamental, o sea, se non foron traídas como a pataca, o tomate, o millo como alimento, como cultivo, senón que a gran parte das invasoras tiñan unha función, en principio, na xardinería. E este protagonista de hoxe, a erva da Pampa, o carezo da Pampa, ten a condición, está considerada como no top 20 das máis con maior capacidade de afectar os medios naturales, de causar graves alteracións no medio natural. Na actualidade, no noso país, vemos que en principio aparece ligada a medios que sufriron un tipo de transformación importante por a acción do home, fundamentalmente vías de comunicación e as estructuras asociadas a elas, as cunetas, os baldíos de polígonos industriais que despois quedan un pouco, ou medios nos que houve unha transformación ou eliminación da vegetación propia, natural. Sen embargo, tamén cada vez se está topando con maior calidad é que despois de acadar un certo protagonismo nestes medios alterados é que no noso país dar o salto a medios non alterados e por agora os máis sensibles en os que isto acontece de forma máis evidente son as prañas, as marismas e os sistemas lunares, que, como sabedes, tamén son, en gran parte, os que acobillan un número importante de especies de interese geográfico, ou endemismos, ou especies de distribución restringida e de importancia na conservación. Ademais de aparecer como invasora, tamén é unha especie que sigue sendo empregada de
forma frecuente na xardinería. O sea, a día de hoxe se está implantando como especie ornamental, sigue sendo introducida en sitios novos por esa condición de planta ornamental. Ainda que xa existiría un marco legal que desaconsellaría ese uso incluso en Galicia. Tamén xa é unha planta que está sendo considerada no marco da Red Natura como unha prioridade a súa eliminación, dado especialmente nos medios costeiros. Que efectos ten esa presenza de especie invasora cando xa ten un certo protagonismo? Comprobados, que efectos teñen comprobados? Pois un deles é que chega a eliminar a especie natural. Isto acontece, ou xa acontece, ten ser registrado especialmente nos sistemas lunares e medios sólidos, xa ecosistemas onde ela ten ventaxas, estas ten ventaxas, e que, como vos decía, tamén son espacios especialmente interesantes na conservación xa polo limitado da súa presenza no noso país. Despois, esa eliminación de especie natural, pois claro, fai que se perda biodiversidade tamén no resto do ecosistema, non? A eliminación das plantas, da vegetación natural, fai que tamén desaparezcan especies animais fungos asociados a esas plantas. Tamén cada vez é máis evidente a alteración das paisaxes. Hai sitios onde xa empeza a predominar, e aquí no Val Miñor hai zonas, hai áreas extensas onde xa hai unha especie que é a protagonista, non? O sea, hai unha alteración clara da paisaxe. Tamén sabemos que provoca alteracións nas condicións do chan, co que iso supón, e tamén que onde aparece fai que a regeneración natural do ecosistema sexa máis lenta. Dificulta moitísimo, atrasa moitísimo, por exemplo, que o medio alterado por un incendio sexa capaz de recuperarse. Se ela aparece, retrasa a reforestación natural ou a recuperación do medio forestal ou forestal. E despois tamén, non menos importante, altera as actividades humanas, tanto de ocio, polo que vos dicía antes, un espazo onde aparece ten protagonismo como invasora, xa non pode ser empregado como sitio de espaciamento, pero sobre todo afecta a agricultura e tamén especialmente o gando, xa que, bueno, como vos dicía antes, pasado as etapas máis novas, xa non pode ser empregada polo noso gado, vacas, cabalos, non son quen de alimentarse dela. Presento-vos aquí este pequeno estudo que eu quixen traervos, moi sinxeliños, sen pretensión ninguna. Claro, porque tiña o medo de que, claro, como estaba asociado, como vos dixen, a medios de beira de estrada, que realmente fora un efecto de percorrer o Miñor en coche, vela constantemente. Entón pensei en fixar 12 puntos demostratorios que foron unindo a un punto de ladeira, punto da praia da Desembocadura, con un alto ido do sur do Galiñeiro, e cada kilómetro fixeron un punto de mostreo, unha estación de mostreo a que me dirixí, e para ver se estaba ou non estaba, e despois ver un pouco que grado de esparcemento tiña, non? Se eran pisillados, eran patas illadas, había xa grupos ou era unha dominancia da especie. Despois tamén tomamos nota de si no percorrido do coche que fixemos, porque non tivemos tempo para máis, de un punto a outro que sí que se observábamos a planta, non? E os resultados realmente a min sorprenderonme, foron que só no punto do medio, no propio Galiñeiro, na propia serra, medio natural, foi o único punto de que nesa estación, nese punto, non observamos a planta. E despois,
incluso desde ese punto, o seguinte punto aleatorio, xa observamos peixallados. Que pensando a segunda foto pola dereita. Incluso pasounos, nesa que estou asegullado, que vimos coa planta no medio dun bosque, no bordo dun camiño, no medio dun bosque de eucaliptos, onde foran abandonadas unhas plantas, un resto de xardinería, e a planta seguía viva, ainda que era evidente que os restos levaban tempo, a planta seguía con capacidade de colonizar. E despois, bueno, xa vos digo, non dimos con ningún, nestes puntos aleatorios, con ningún dos puntos nos que marcamos como de dominancia plena, pero sí que marcamos, porque nos pareceu especialmente interesante, ese punto de baixo, onde na saída das autopistas, da autopista que ven sendo esta foto da extrema, onde xa hai unha área bastante extensa, onde é dominante e realmente impactante. Xa máis pretensións, pero bueno, realmente a mí sorprendeume ver o grado de expansión que ten a planta no Valmiño. Por último xa, nesto sí que se queredes podemos explicarnos un pouquinho máis, que se está facendo con esta planta para controlarla. Ainda que nós non o facemos así, o que máis se está facendo é pegar de caña con herbicidas, con glifosato, e despois combinarlo con método físico. O método físico se está facendo en España, rozalo con desbrozadoras, queimarlo, arrincarlo cando son pequenas a man e cando son maiores xa tamén con agua de maquinaria, e despois en medios onde sí que se desaconsella o emprego de herbicida, que en medios húmidos, está dando bo resultado tapada, privarla de luz durante bastantes meses. E todo isto, logo de aplicalo, o que convén é revisala periódicamente, porque é casi imposible que non sucedan episodios de regromo. Pareceu especialmente interesante o plan de control que ten en Cantabria, que, como vos dixen, é unha das áreas que levan máis tempo con experiencia con esta especie, e hai medios. Para eles ten tamén importancia porque les está afectando moito a prados de gando. Eles en certas zonas apostaron cando foi como hai uns anos por praderías, tema de gando, e están sufrindo moitísimo o efecto da especie como invasora, e teña este protocolo que me pareceu o máis completo dos que toquei. Se vos parece, bueno, vémoslo brevemente, pero eles consideran como primeiro punto actuar con ela como se foran círculos concéntricos, desde a periferia cara a zona máis de maior densidade, porque buscan sobre todo frear a expansión da especie. Despois, teñen como prioridade actuar nos medios máis frágiles. Eses medios máis frágiles teñen sendo, pois, para eles os sistemas dunares, que é onde se está metendo máis carga. Despois pareceme especialmente interesante que, como non teñen recursos para actuar coa especie de forma ampla, sí que intenta facer campañas extensas de corta das panículas, das inflorescencias, e fano antes de que boten esas sementes, que teñen capacidade de unha dispersión bestial, e por aí que hasta 25 km, ainda que a maior parte delas non chegan a lá máis de un par de centros de metros, pero hai sementes, tense registrados sementes que chegan a máis de 25 km. Pois esa corta que despois tamén vi que dan importancia nas accións do País Vasco, sí que intentan facelas periódicas e dedicar esforzos, porque polo menos así desa forma entenden que controlan a expansión en gran parte, e o que vos dixen, que sí que se asocia a áreas con alta densidade desta planta,
esa presenza de altas densidades coa capacidade de dar o salto a medios non alterados. Teñen fixado que os tratamentos con glifosatos é mellor facelos nos momentos de maior actividade da planta, primavera e verán, algo semelhante ao que estamos facendo, por exemplo, tamén estamos contra as acacias, e limitan estes herbicidas cando son medios con medios súbitos, recursos fluviais ou brañas ou incluso xunqueiras. E despois tamén se teñen decatado en Cantabria que en zonas onde houve unha densidade alta e unha presenza no tempo da especie, pois que hai un número importante, un banco importante de sementes, quero dicir, que teñen que ter en conta que poden non estar presente a planta como individuo deporte, pero sí as formas de semente, e nese caso intentan revexetar se son zonas que no proceso de eliminación da planta foron alteradas, favorecer a retroalización ou a revegetación desa área. E xa por último, parecía interesante ver as experiencias, ou comentar un pouquinho as experiencias da reserva de Urdaibai, aí no preto de Guernica. Allí o que fan fundamentalmente é eliminada manualmente, non botan man de forma importante dos herbicidas, coidan moito o tema de transporte e eliminación dos restos, dan importancia á restauración nas zonas onde actúan, e algo importante que penso que hoxe pode ser o gromo desta acción, non por a miña parte, senón pola vosa que estáis aquí, que a de que a xente saiba disto, saiba desa problemática. Neses percorridos que fixemos no Valmiñol atopamos en moitísimos xardíns a planta como ornamental. E, bueno, tamén traía esa acción en 2005 concreta na reserva tendo un tamaño semellante ao noso espazo de Renatura da Fodomiñor, que nesas xornadas, no 2005, cortaron máis de 20.000 inflorescencias, que se multiplicamos por eses 300.000 sementes por inflorescencia, nos dá un número importante de plantas que non foron adiante. E rematar con esa fraseciña un poquinho de ánimo, porque penso que, como mínimo, podemos sacar en conclusión que frear a expansión en base a cortar esas inflorescencias antes no verán, pois pode axudar a que cambien as tornas, veñan recursos económicos e seamos quen de que isto pague. Non hai nada, moitísimas gracias.